Ou doutro. Hai que facer un auténtico máster para entender as facturas, pero paga a pena, acabamos de velo, dedicarle un pouco de tempo. Bueno, o que paga a pena é cociñar as cousas con moito tempo. A ritmo lento. Se pode ser nunha boa cociña de leña, moito mellor. Sabédelo ben porque todos saben mellor. Atención ao que imos facer hoxe na Hora Galega. Estamos en tempo de cocido e hoxe imoslle dedicar moitas horas, moitas, a facer un bo cocido. Tantas que ímos a dedicar 7 horas a facer o cocido. Cuidado, que che parece? Cuidado. 7 horazas é as que dedican, nós non, que aquí non, xa vedes que non temos potas, pero si no restaurante La Viuda de Pontevedra. Porque Fátima, eu creo que aí as potas xa están preparadas para poñerse a fume de carozo e cociñar ese cocido que, mira, eu vexo desde aquí xa recenden. Non me extraña. E vaya como recende, compañeros. Mirade para aquí, este lacón, este chouriciño, mirade a sopa de cocido. Isto ule que alimenta. É que aquí as cousas fanse con moito amor, por suposto, porque na cociña hai que poñerlle moito amor. El restaurante La Viuda, aquí en Campañó, en Pontevedra, poñenlle moito amor, poñenlle unha cociña de ferro, é o mellor produto, e aí está o segredo, non, Gonzalo? Moi boa tarde. Totalmente, moi buenas. Porque aquí cantos anos levades preparando o cocido como se facía tradicionalmente? Eu xa nin me acordo, eu ainda non Toda a estaba, vida. eu ainda non estaba. Porque quen era La Viuda? Era a túa avó. Minha abuela. Entón, ela iniciou isto que en todas estas xeracións non quixestes perder, e grazas a que non quixestes perder que ainda degustamos. Pois sí. Hoxe queremos saber cal é o vosso segredo. Vasmo contar seguramente a medias, Claro. pero unha das partes do segredo é o produto, non? Por supuesto. Aquí sempre produto de primeira calidade. Isto. E que leva o voso cocido? A ver, Pois veña, mira. non me fagas agardar máis. O primeiro do primeiro é o produto o máis caseiro posible. Os poliños camperos, o lacón de porcos lacociño. duroc, os 3 chouriciños que lle poñemos sempre, Cales son? que son o chorizo do país, pallés e ceboleiro. Este máis ahumado, cada un ten a súa Ten o parte, seu cada un toque, dalle o seu... complementan. Claro, exacto, moi ben dito. Máis E a carne de porco. Costela de porco e a terneira. Isto tamén, produto galego, sempre produto de proximidade. Sempre. Así me Importa gusta. moito que comen eles, que despois vamos a comer nós. Claro, isto é todo criado na casiña, bueno, criado Máximo o posible. máis tradicional Exacto. posible. E logo da carne imos ao verde, que tamén é Exacto. importante. A ver. Porque, a ver se acerto eu. A Vou ver, a ver. intentar acertar. 1, 2, 3. Ui, Sancho Perico e Andrés. isto é o grelo. Non pode faltar un greliño bo da terra. Temos por aí... Espérate. Isto é... Ai, non me vai sair agora. No, imos por isto. Este é... No, isto era a berza galega. Querme engañar. Repolo. Berza e repolo. Temos aquí o grelo, a berza e o repolo, que Correcto. tamén é importante. Moi. Pataca da terra tamén, Por non suposto. pode faltar. Por suposto. E claro, e despois hai no que cociñar. Vente por aquí, compañeiro, porque aquí temos a cociñeira que é Patricia. Que tal, Patricia? Hola, boas tardes. Que nas túas mans está o parte do segredo tamén. Vente por aquí, non lle damos a... Deixemos aquí que se nos vexa. Cal é o proceso? Imos ir... O proceso é prender a cociña. Importante, Ás porque son 7 7 da horas. Ás 7 da mañá xa empeza a botar lume aquí, compañeiros. Por unha boa pota. Esta é unha boa pota, E non? aquí botamos a carne. Que aí xa temos unha pouca, pero vais botar máis. Sí, Que lle vamos a botar agora? máis. Vamos a botar a costilla, o polo. Bota, vaille botando, ti sen medo. Vamos a botar a costilla de terneira. Sempre calidade. Imos botando aí, porque claro, despois a maxia da televisión vai facer que a 7 horas Claro. que se aceleren un pouco. A costilla de porco. Que máis? É o poliño. O polo non é pequeno, é? E da casa, criadiño na casa. Así me gusta. Este polo comeu berza tamén. E despois desta guiña, de que estea cocido... Isto cocemos levalle 4 horas, me 4 dixeches. horas a fuego lento, cociña de ferro, claro. E despois cocemos na mesma agua Con esa auga cocede a verdura. a verdura Uh-huh. e máis a pataca, o chourizo. E separamos tamén para facer unha boa sopa. Que é a sopa que tiñamos antes. Aquí temos Aquí temos coadiño. a guiña, donde faremos a sopa. E máis temos que botar. Botamos o chourizo. Botas os chourizos. Claro, das 3 clases. Os chouriciños. No, con gana de cocido, de chourizo non van Non quedar. marcha nadie con fame. Pois unha vez que xa imos deixando, botámoslle tamén este ceboleiro, que non falte. Compañeiros, pois nós imoslle meter lume á cociña e en 7 horas, que serán uns minutiños, imos ter o resultado, que aquí a menda vai papar todo sexa, porque sexa un resultado. Gracias, Patricia, que maravilla sempre. Tapa aí. Tapamos, tapa aí.
Sete grazas. Sacrifícate por nós, Fátima, Mira. comendo ese cocido que ten unha pintaza. A verdade é que ante un bo cocido galego non fai falta nada